alumnas, vou aproveitar cada pequeno momento, cada instante que teña para estar convosco, porque sospeito que non será por moito tempo. Levo recibidas advertencias abondo de que non me saia dos temarios marcados, que insista no ensino da religión, nas tarefas do fogar, na educación patriótica, no voso futuro, como nais e esposas para a maior gloria da patria. Pero xa me coñecedes. Unha cousa é que conseguise acabar maxisterio e non morrer de fame. E outra moi distinta que vos diga o que tedes que pensar, no que tedes que crer, ou que decisións tomar. O meu papel é darvos as ferramentas para que consideredes o vosso papel nesta nova sociedade. Non confiedes nos milagres, non confiedes na resurrección da carne.